Agora se digo eu que outro equipo revelación pode ser o Pontevedra B, non me vas a discutir, non? Non. Pois empatou no campo do outro revelación, sobre todo a temporada pasada, o Cultural Areas, nun partido no que os locais adiantaron no marcador no minuto 34 con ese tanto de Gavi. Gavi foi o autor dese gol que vemos repetido aí ese remate coa esquerda que superaba a saída do gardameta do Pontevedra B nun partido que ao final resultou bastante polémico. O colexiado indicaba penalti no minuto 40 nesa acción. O típico agarrón no que ás veces os árbitros acostuman a pasar por alto, nesta oportunidade sí que se sinalou e transformou o penalti. Os locais andaban quentes dese momento, protestaron moito o colexiado e Bugallo, aí o teñen, tiña que marchar aos vestiarios polas súas protestas. Así que o Areas xogou en inferioridade todo o segundo tempo, aínda así tivo esa oportunidade para adiantarse no marcador. O autor do primeiro gol, Gavi, disparou desviado por pouco. Para terminar, vemos unha última oportunidade aí para o Pontevedra B, na que Misa estivo tamén moi preto do gol, pero este non chegou. Máis cousas, imos co Rápido Santa Comba.